Juan Pizarro e Onoia, Portius Apostoli prolongan a súa relación. O xogador madrileño renova o seu contrato unha tempada máis. Juan Pizarro chegou o pasado mes de xaneiro como un dos reforzos invernais para tentar lograr a permanencia e converteuse nun dos fixos na misión. A experiencia de Juan Pizarro foi un grau para o conxunto noies que volverá a gozar dela e do resto das súas aptitudes na próxima tempada. O xogador afirmou estar moi contento de poder seguir ligado a este proxecto unha tempada máis, despois dunha primeira moi difícil, pero ao final satisfactoria. quedo co gran sabor da salvación final. Creo que estes malos momentos serviron para unir ainda máis ao equipo e afección, receita que Pizarro desexa que se manteña. Espero que esta tempada siga esa unión dende o principio, expresa o maderleño. Dous dos factores que definiron estes primeiros meses de Pizarro no Club Branco foron a experiencia e o liderado sobre a pista. Creo que acheguei cousas positivas e experiencia que o equipo necesitaba, pero ao final isto sacou un equipo enteiro unido. A responsabilidade do que estábamos a facer era de todos, declarou o xogador, que promete manter esta liña no seu segundo curso como noies. No Agustín Mouris xa saben quen son un xogador que se deixa todo na pista e creo que iso sempre motiva o compañeiro para facelo tamén, pero sempre coa motivación de mellorar individualmente e como colectivo. Sobre afección Pizarro mostrou o seu agradecemento ao apoio demostrado